Hola. Mirad, fijarse, non fijarse en mí, fijarse nesta ponte. Dicen que ten milleiros de anos. Así. Chamanlle a ponte megalítica de Eiro Gonzalo. Este barrio, Eiro Gonzalo, igual está moi lejos. Facer. Un momento. Esto, hai un muíño aquí precioso, Hai máis muíños no rego. Este rego se chama Rego de Portiño Escuro. Este é un barrio, sí, de... Ai, esto, vámonos. Aí va, aí está. Fijarse que ponte dá sensación de que vai romper. Está me dicindo que non estou ben, que non se mira a ponte, que non se mira a min. Algo está pasando. Bueno, a ver se correximos. O importante é ver esta ponte, que fijarse, fijarse que prácticamente nada. É pouco máis que unha rebanada de pan de sándwich. E leva, dicen que miles de anos. E fijarse os milleiros de personas e animais que habrán pasado por él. Me decía un estudio, bueno, decía que isto é da parroquia da Graña, en Covelo. Da Graña temos que falar. Da Graña e dos Rañudos, dos seus habitantes, de onde nace este pueblo. É singular, podemos decir casi que é un mundo paralelo, ata fai pouco. Bueno, a mí creo que ven a Graña, xa vos contarei os próximos días o motivo. Porque o día 15, aquí na Graña, se celebra a festa de San Bernabé. Bueno, entre a Graña, pueblo, e un coto que hai no alto do monte, unha visión terrible de todo o suído, que lle chaman o coto de San Bernabé. Falaremos dele, pero quedarse co puente, pouco máis que unha rebanada de pan. E aí o tendes. Dicen que miles de anos. Moitísimos ten, Bueno, e vou intentar sair de aquí sin mangar. Ala, quedar co ponte. Chao.